Este tutorial ten como objetivo explicarche todo o que precisas saber se queres participar no terceiro concurso de edición da Galipedia convocado pola USC. O primeiro que podes facer é acudir á páxina de normalización lingüística da USC. Nestas dúas ligazóns de abaixo tes acceso a toda a información. Aquí á dereita tes a convocatoria, algunhas ligazóns de interese, pero a máis importante é esta terceira. Esta ligazón é un acceso directo ao concurso. Poden participar as persoas que pertenzan ás seguintes facultades da USC, que son Matemáticas, Psicología, tamén a Escola Técnica Superior de Enxeñería, Enfermaría, Humanidades, Dereito e o Instituto Galego de Física e Altas Enerxías. Teránse en conta as edicións feitas desde o 16 de abril até o 20 de setembro e, aínda que o concurso xa comezou, podes inscribirte aínda ata o 10 de maio a través desta ligazón. O obxectivo do concurso é editar na Galipedia un artigo ou varios, ben creándoos de novo ou mellorando de forma significativa algúns que xa existan. Para que as túas contribucións conten, tes que estar registrado ou registrada. E tamén haberá premios económicos. Concederase un primeiro premio e un segundo premio por cada unha das ramas de coñecemento. A continuación, imos ver que é Wikipedia e como funciona. Tamén aprenderemos a editar e a contribuir na nosa versión, a versión en galego. Imos alá, buscamos, entramos na páxina de portada, que nos dá a benvida, e explícanos que a Galipedia, como chamamos cariñosamente a Wikipedia en galego, é simplemente unha das versións multilingües desta enciclopedia universal. É unha enciclopedia libre na que calquera pode editar, e naceu en galego en 2003. Xa temos actualmente máis de 230.000 artigos. Un aspecto moi importante de Wikipedia en xeral, de Wikipedia en galego, é que ten que ser neutral, publícase baixo licenza libre, e ten que ser verificable. Que significa que sexa verificable? Pois imos a un artigo, por exemplo, este artigo do Río Ulla, vemos que aquí ao carón da información aparecen certas ligazóns cuns números. Estas ligazóns son referencias. Cada afirmación que apareza nun artigo debería estar referenciado, ben sexa por un libro, unha publicación de prensa, por unha páxina web, pero vedes que, por exemplo, tamén temos incluso avisos que nos indican que algúns apartados pois non están suficientemente ben referenciados ou que teñen un contido que se podría mellorar. As referencias recóllense aquí ao final. Significa que calquera persoa que lea este artigo pode ir a estas ligazóns para verificar o seu contido. Se queremos mellorar este artigo, pois simplemente teríamos que ir á parte de arriba, na que temos aquí unhas lapelas. A primeira delas é a lapela de lectura, e as seguintes xa nos indican que podemos facer modificacións e cambios. Pero antes diso, recorda que tes que registrarte antes de comezar a editar, porque senón as túas contribucións non se contarían para o concurso. Polo tanto, iremos á parte de aquí da dereita, que indica crear unha conta, se non a tes feita, e simplemente tes que encher este formulario. Unha vez que o teñas, accedes, que tamén está aquí á dereita, arriba, eu vou entrar co meu usuario. Vale, volvemos á páxina do artigo e temos aquí o que dicía antes, os dous editores posibles. Temos un editor visual, que é o primeiro, que se chama simplemente editar. É un editor que nos permite modificar o contido dunha forma moi semellante a como fai un editor de Word. Vale, podemos cambiar o contido e simplemente vedes que unha vez que xa modifico contido podo publicar os cambios. Non imos facer, porque esta contribución non era en clave positiva, e despois temos tamén o apartado de editar a fonte. Editar a fonte tamén nos permite modificar o artigo, pero neste caso vemos certos modelos, non é tan facilmente recoñecible o contido, pero tamén se pode editar deste xeito. E por último temos a lapela de ver historial. Aquí temos todas as modificacións que se fixeron deste artigo, dende que se creou, que foi no 2005, ata a actualidade. E podemos ver en que momento, que usuario ou usuaria fixo, que día. Para persoas que están comezando, que é a primeira vez que comezan en Wikipedia, eu recomendo sempre o editor visual. Ten unha serie de ferramentas que nos axudan bastante no traballo, como por exemplo pode ser esta, que nos insire ligazóns internas no propio artigo. Que significa unha ligazón interna? É aquela palabra que aparece en azul que nos permite, simplemente clicando, ler o artigo a continuación. Por exemplo, se quixéramos ligar esta palabra desembocadura, simplemente teríamos que ir aquí arriba a ligazón e xa non la liga co artigo correspondente, con desembocadura. Aparece xa en azul. Outra cousa que podemos facer é citar. Se queremos, por exemplo, afirmar que o río Ulla é un curso galego pertencente á vertente atlántica, eu xa preparei esta cita e busquei na páxina da Enciclopedia Galega Universal Río Ulla, na que nos afirman directamente que é un río da vertente atlántica.
pois podemos copiar a ligazón, volvemos ao artigo do río Ulla e imos a citar. Queremos engadir unha cita. Neste caso, vai se tratar dunha cita que é unha páxina web e sairnos un formulario no que temos que meter a URL, a páxina web é EGU, o título era Ulla e a data de acceso, pois poñemos a de hoxe. Unha vez que teñamos os apartados cubertos, damos a inserir. Vedes que tamén temos outro tipo de axudas por aquí, non? Pero con isto chega. E xa teríamos a cita engadida no seu sitio. E ordenada abaixo deste xeito, co resto das referencias. Poderíamos dar xa a publicar os cambios. Podemos facer tamén un resumo, pois engado referencia. E damos a publicar. Aparecen agora, na parte de lectura, xa aparecen estas modificacións. Engadín unha cita que é esta, e engadín unha ligazón interna que é esta. Podémoslo ver na parte de historial. Aquí aparece o meu nome de usuario, a data e a hora. Se, polo que sexa, quixera reverter esta edición ou modificala ou eliminala, tamén teño estes botóns de aquí para facelo, con simple clic. Moi ben. E que pasa, por exemplo, se en lugar de mellorar un artigo que xa estaba creado, quero crear un de cero? Por exemplo, aquí na portada vemos unha serie de ligazóns que aparecen en azul, que son ligazóns internas que nos levan a artigos que queremos ler, pero hai outras, como por exemplo esta ou esta, que aparecen en vermello. Que significa? Que non están creados eses artigos. Se clicamos nel, pois xa nos leva directamente á páxina nova para crearlo dende ceros, poderíamos escribir e daríamos a publicar a páxina. Pero temos unha ferramenta moi boa. Estes artigos teñen versións lingüísticas noutros idiomas, entón podemos directamente traducilos. Como podemos facer unha traducción? Pois imos á nosa parte ao noso perfil, temos aquí unha ferramenta que se chama traducións, é unha ferramenta de traducción automática, semiautomática, temos que revisala tamén. Por exemplo, poderíamos poñer o artigo que saía antes, non? Familia Barbie, traducímoslo dando inglés, escollemos o artigo, e a lingua de destino, que sería o galego, e daríamos a comezar a traducir. Vale. Temos a pantalla dividida en dúas partes e simplemente este texto que temos aquí, se lle damos clic na dereita, xa nos traduce automáticamente do inglés ao galego. Aínda así, é unha traducción que temos que revisar, porque non é unha traducción perfecta. Por exemplo, aquí xa vemos que primeiras viaxes está en feminino, pero sería de algunhas. Ou, por exemplo, a páxina que nos liga de Cristóbal Colón non o traduciu correctamente, sería Cristóbal Colón, vémolo aquí poñendo o cursor por riba do artigo, entón teríamos que cambiálo e poñeríamos Cristóbal. E Juan Cabot, pois creo que tamén ten traducción, por exemplo, sería Xoan Cabot. Vale. Teríamos que revisalo ben. Unha vez que revisáramos esa traducción, poderíamos seguir traducindo o artigo, un artigo bastante extenso, dentro inglés, pero non temos por que tampouco crealo completo. Pois, por exemplo, aquí tamén florines, sería en galego florins, florins de ouro. Temos que facer algúns cambios. Unha vez que fagamos algúns, ainda así, saínos un aviso de que ten demasiado texto sen modificar. É unha forma de verificar que o artigo non se traduce de forma automática sen revisión. Pois, por exemplo, poderíamos poñer tamén o Bardis, isto non está ben tampouco, entón os Bardi, a familia Bardi, prestáronlle a Eduardo III de Inglaterra, etc. Bueno, unha vez que modificáramos bastante contido e revisáramos de forma pormenorizada o artigo, poderíamos dar a publicar. Agora sí que me deixa. Dime, queres publicar aínda con problemas existentes? Publicamos. E xa temos a páxina directamente traducida. Outra cousa interesante é o feito de que nos liga co resto de traducións dese artigo noutras linguas. Por exemplo, aquí temos a páxina en inglés e todas as versións lingüísticas dese artigo noutros idiomas. Por exemplo, en francés tamén teríamos. E podemos coller contido destas versións lingüísticas. Ben, unha vez que temos o artigo publicado, vemos que ten certas eivas. Non ten referencias aínda, e tampouco ten unha estrutura como a que víamos antes no artigo de Río Ulla. O que podemos facer é seguir traballando a través da traducción que facíamos antes do artigo en inglés. Por exemplo, xa o teño aquí ao lado, non? Da familia Barbie, perdemos unha desas referencias que tiñamos ao principio, non? Esta de aquí, podemos collela. Como comprobarás, en inglés só teñen un tipo de editor, que é editor fonte, pero podemos coller tamén esta referencia de aquí,
e poñela no seu sitio. Esta referencia fai... Vale, vou explicar isto. Esta referencia realmente é unha referencia dentro dun libro que temos aquí abaixo. Aparecen as referencias aquí e aquí a bibliografía. Digamos que fai referencia en concreto a este libro de aquí, que aparece máis abaixo. Tamén o podemos coller. Podemos coller, era este de aquí, e poñemos bibliografía, un apartado, e podemos meterlo aquí. En inglés sigue funcionando, pero ímolo traducir tamén, para que vexades. Vamos a poñer tamén o apartado de notas, que é onde recolle as citas, as referencias. Vale, digamos que acabo de facer dous apartados, un de notas e outro de bibliografía, para que as ordene directamente. Digamos que a referencia sería esta e o libro completo sería este. Vedes que, aínda poñendo en inglés, funciona, pero podemos traducilo tamén. Sería cita novas, este last refírese ao apelido, aquí refírese ao nome, poñemos título. Moitas veces as referencias do inglés xa nos valen. Este sería xornal, volume xa está, páxinas e ano. Aquí temos a forma de amosar a vista previa. Cita, aquí confundimos, cita novas. E xa funciona outra vez o libro. Poderíamos lle dar a guardar. Engado referencia. Vale, outra cousa que tamén é importante engadir son as categorías. É dicir, este artigo Familia Bardi insírese dentro dunha categoría de outros artigos que podría ter en común. Por exemplo, nobreza de Italia. E damos a aceptar. E aquí temos recollidas as outras familias nobres italianas, por exemplo, como esta, como as Medici, etc. É unha forma de que os artigos teñan que estean ordenados tamén. Se quixéramos parar de traballar, pero non queremos que ninguén nos pise o traballo feito ou que haxa un usuario ou usuaria que traballe nel, de momento, podemos poñer un marcador que se chama en uso, leva dous corchetes, en uso e pechamos corchetes, e vai aparecer un aviso para que a xente non modifique este artigo durante o tempo que eu vou traballar nel. Podemos ter este aviso durante un mes. Moi ben, agora que xa sabemos crear un artigo de cero, e tamén sabemos traducilo, engadir referencias, citas, etc., temos que coñecer outra parte importante, que é unha base de datos que se chama Wikidata. Wikidata funciona tamén co mesmo usuario e contrasinal que temos en Wikipedia, e como aquí di, é unha base de datos de coñecemento libre que utiliza datos estruturados tamén para Wikipedia. E isto por que é importante? Porque, por exemplo, se volvemos ao artigo de Familia Bardi e imos á parte de abaixo, aquí dinos que elemento de Wikidata ten este artigo que conecta co resto das versións lingüísticas. É dicir, é a forma de que o noso artigo, que ten este código GL Wiki, aquí está, conecte co resto de versións lingüísticas dese artigo noutras linguas. Incluso lle podemos poñer aquí unha etiqueta para que estea tamén en galego. É a forma de conectar o noso artigo na nosa lingua cos outras linguas. E o código que temos para ese elemento, digamos, é este que temos aquí. Este elemento é moi importante, e veremos a continuación. Wikidata tamén é útil para outra cousa. A parte de ligarnos co resto das linguas, tamén nos dá información que pode aparecer en táboas automatizadas sen necesidade de facelo a man. Por exemplo, se volvemos ao artigo da Familia Bardi e engadimos un modelo que é modelo organización, entre corchetes, organización, o que nos vai amosar é unha táboa cuxos datos beben directamente de Wikidata. Vale, non temos que metelos a man. Entón tamén podemos guardar os cambios, engado, táboa. Simplemente con meter un modelo que bebe os datos de Wikidata. Aquí o temos. Acabamos de ver que o modelo organización xa nos dá información para esta familia en concreto, pero se queremos utilizar outros modelos para outro tipo de artigos, podemos ver que modelos temos disponibles actualmente na Wikipedia en galego se imos á página Wikipedia Wikiproxecto Modelos. Aquí abaixo temos un listado deles e simplemente temos que utilizar o máis acaído para cada artigo, é dicir, se creamos un artigo dunha cidade, pois utilizaremos o de xeografía política,
pero se creamos o artigo dunha científica, pois utilizaremos o modelo biografía. E deste xeito, se o artigo xa está ligado con Wikidata, aparecerá automáticamente toda esa información na táboa de forma inmediata. Moi ben, e xa para rematar, imos recuperar esta ligazón da que falábamos ao principio, que nos leva directamente á páxina do concurso. É moi importante lembrar que esteamos registrados cando traballemos en Wikipedia, vale? Aquí aparece o meu nome de usuario. Vale, nesta páxina de concurso pois temos toda a información do mesmo, temos tamén o sistema de puntuación, a duración do concurso e un apartado moi importante é este de participantes. Se quero que as miñas contribucións se teñen en conta, teño que copiar este código que aparece aquí, que é a miña asignatura como usuario, e copiarlo a continuación. Dou a editar fonte, pego a continuación, se dou a vista previa, xa vedes que aparece o meu nome no meu usuario como registrado. Non o vou facer, que eu non participo, pero terías de quedar a publicar os cambios. Deste xeito, estas persoas que están aquí apuntadas xa se lles ten en conta as súas contribucións. E os artigos que se traballen teñen que estar neste listado de aquí. Se quero engadir algún máis, vou a esta ligazón, abro e teño que quedar a editar fonte. Este listado de artigos é un listado aberto, polo tanto, podes engadir o artigo que máis te interese traballar. Se, por exemplo, non me interesa este de estimulación magnética transcraneal e quero mellorar o de psicoloxía cognitiva, por exemplo. Vale, pois vou a editar fonte e o máis cómodo é sempre copiar o anterior dentro do seu apartado. Estamos no apartado de psicoloxía. Aquí ves que non temos editor visual, temos editar fonte nada máis. E copiámoslo abaixo, entón poño o nome do artigo, psicoloxía cognitiva. E a continuación, este modelo que temos aquí entre corchetes é o modelo do código de Wikidata que vimos anteriormente. É dicir, o identificador ou elemento de Wikidata deste artigo. De psicoloxía cognitiva, teríamos que ir aquí abaixo, elemento de Wikidata, e copiamos este código, que se pon no listado, xusto a continuación, e xa teríamos o artigo engadido. Só tería que publicar os cambios. Deste xeito, se eu traballo neste artigo psicoloxía cognitiva, todas as modificacións que faga nel vanse ter en conta para o concurso. A modo de apuntamento, recoméndase comprobar tamén se o artigo que estás intentando modificar intentando crear, existe xa ou non. Se non existe na Galipedia, podes buscalo noutros idiomas. Principalmente recomendamos o inglés porque é onde as páxinas están ou adoitan estar máis completas. E ata aquí o tutorial de edición do terceiro concurso da Galipedia da USC. Se tes algunha dúbida, podes contactar comigo como usuario dentro da miña páxina de conversa, que é esta de aquí. Sería conversa, _chaira UPC, e podesme escribir engadindo nova sección.